Deixaron ao neno de aprender a andar, deixaron que o peixe puidera nadar, e legalizaron que o trono tronare, que os nenos galegos, galego falare. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Xa pode na fonte a auga nacer, pode no campeiro a erva medrar, e legalizaronse as flores florece, e os nenos galegos, galego falare. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Deixaron que a lúa na noite brilara, e legalizaron mareas no mare, e con un decreto os ministros mandaron aos nenos galegos, galego falare. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Quedoulles a testa moi ben descansada, 800 anos oindo unha fala, ensino un galego para os nenos que o falan, quixera o decreto que facía falla. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Boas tardes, benvidos e benvidas a un novo acto de Terra de Outes nesta véspera do Día do Libro. Trouxeme aquí algún libro, como vedes, non porque mañá sexa o Día do Libro, senón porque creo que son tamén espírito do tema de hoxe, non? Teño aquí un libro que foi famoso hai uns anos que se chama A represión lingüística en Galiza no século XX, de María Pilar Freitas Jubino, que era froito dunha tese doutoral sobre o tema, e ha caído porque na portada ten a famosa tabilla que se publicara na Coruña nos anos 40, creo que no 41, sí, non? 41. Sí, 41 creo. Que dicía isto de hable bien, sea patriota, no sea bárbaro, es de cumplido caballero que usted hable nuestro idioma oficial o sea el castellano. Es ser patriota, ¿no? Viva España y la disciplina y nuestro idioma cervantino, Cervantes, ¿no? Arriba España, ¿no? Hoxe tamén lle comentei aos meus alumnos que iba a estar aquí con paisanos deles, que eu dou clase en Munos, como sabedes. Ele naceu en Esteiro, no ano 59, Enrique Monteagudo. Comentaba que ensináballes así cosas que lle polo ordenador, non? Tiña unha carta que lle mandaban desde Lleida, Lérida, evidentemente, naqueles anos, no ano 42, mandabanlle unha carta a unha imprenta explicándoles as novas directrices que había a respecto do como se debían editar os libros, non? Os libros ou folletos ou o que fose. Entón prohibíase o idioma catalán en todos os textos que se publicasen, que se imprimisen, agás que houvese un caso especial, que houbera que publicaros en catalán, para o cal había que pedir permiso, non? Entón para eles evidentemente é moi impactante isto, non? De que haxa que pedir permiso para publicar un libro polo idioma no que está escrito, non? E que de primeiras, pois, así como outra de entrada no, pois catalán de entrada no. E outro tanto se podía decir pro galego ou para outros idiomas, non? Estes días tamén nas redes sociais, redes sociais, como se usar as redes sociais, uso Facebook, e se me chega, non? Pero tive en contacto con Monteagudo a través de comentarios que compartimos ou enlaces aos que lle damos me gusta, a conto de que un compañeiro noso, un conocido noso, que é Carlos Penela, un gran poeta, non? Que está tendo desde o meu punto de vista unha actitude moi nobre, tomando posición, claramente a favor de Ucrania. Ele está denunciando pois certo, como vos diría, certa, non me sai a palabra, como unha pretendida equidistancia que algúns presentan, non, entre Putin e Ucrania, pois ele posiciones a favor de Ucrania. Entón está sostendo na rede social, en Facebook, que é onde eu podo seguir,
pois coa unha comparativa que fixo estes días, que tamén ti seguiches, moi interesante, a raíz dun artigo que publicou a revista Crítica, que é unha revista que se fai en Ucrania, unha revista cultural, en xeral, política, literaria, histórica, etc., sobre a represión a presión máis que represión, a presión que a lingua rusa exerceu sobre a lingua ucraína desde o século XVII, cando empezou toda esta represión. El fai unha comparativa sin dar datos no galego, di que é moi evidente o paralelismo que se pode facer entre o ucraíno e o galego. Tanto eu como a Monteagudo coincidimos que casi que as mesmas palabras e pusemos que interesante é isto, que interesante, que parece que é unha cousa que non dixer nada, pero realmente é a expresión que tiñamos máis a man, creo, para referirnos a esa realidade. Ben, antes de presentarvos a Monteagudo, queríamos, tamén, despois de facer esta digresión, disculpade, sobre o Día do Libro e Ucrania, queríamos contar unha pequena anécdota que el tamén publicaba por aí que eu iba a estar con o seu antigo alumno, efectivamente, foi un deles. É un dos poucos profesores que me puso unha matrícula de honra na miña vida, tontamente tenho que presumir diso. Por iso non o nega. Evidentemente. Sí, son deses alumnos que chamamos a Quique e a Diadera Noli, tamén, claro, temos esas pequenas confianzas, Pois, hai unha canción de Víctor Manuel, que non sei se conocedes, que se chama A donde irán os besos, que está no disco homónimo, A donde irán os besos, que hai un verso que di todo el francés que supe e que sabré nunca foi culpa de ella. Pois eu tamén podría decir que toda a sociolingüística que sei e que saberei nunca, a pesar desa matrícula, foi culpa de ella. Foi a persoa que me abriu os ollos a unha realidade, a unha disciplina dentro dos estudios filolóxicos da que eu case non sabía nada, máis que pequenas intuicións, que me permitiu acceder a autores que daquela, sendo un rapaz con 17, 18, 19 anos, dixo 17 porque eu nací en novembro, entón tengo 17 anos de carreira, aunque me dou clase con 18, claro. Pois, para min eran autores, ao primeiro un pouco complicados, a veces non entendía moi ben o que estaba pasando ali, había contradicción entre uns autores e outros, e lembro con moita viveza as súas clases, as discusións con ele tamén, que tamén tiñamos bastantes, porque era un profesor que era habitual que discutiese con nós con ele, de temas evidentemente intelectuais, como ten que ser nunha actividade académica, que ademais está para iso, non tes por que ofenderte, estás nunha actividade académica, e, polo tanto, vai haber discusión intelectual. Pois aí, nós evidentemente éramos uns patáns, uns ilusos, con 18, 19 anos, el xa era unha autoridade na materia, evidentemente. Enrique Monteagudo non só é sociolingüista, aunque hoxe está aquí sobre todo por isto. A súa profesión, como sabedes, é profesor da Universidade de Santiago, leva vinculado a ela desde o ano 81 ou 82 xa, porque estabas no ILGA. Con 76 que empecé a estudar. Bueno, claro, refiro como profesor, como docente, refiro, non? Como profe desde 82. Claro. No ILGA desde 81, se non me equivoco. Hai 40 anos, polo tanto, que son, como vedes, case os anos da ditadura de Franco, non? É un novo período, polo tanto, ademais coincide no fin da ditadura, que sería, polo tanto, o fin deste libro, que non sei se vai ter unha continuidade nun terceiro, para tratar a época máis contemporánea, que igual non hai perspectiva suficiente, non podería ser. Ben, el tratou moitos temas, como vos dixo, a parte da sociolingüística, sobre todo é tamén conocido polos estudos medievais, sobre literatura medieval. Teño aquí o último libro que publicou, creo, en relación a isto, que é este libro que saqueu entre os autos, sobre os nosos trovadores. El tamén é o responsable de atopar un dos documentos máis antigos do galego, de feito é o documento que se saiba máis antigo do galego-portugués, pero feito en Galicia, que é o foral de Castro Caldelas, que é o texto do ano 1228 do Tacha, se non me equivoco. Bueno, pois quero dicir, ten varias ramas que trata. Ademais, é un especialista en castelao, foi membro da fundación, foi tamén vicepresidente, se non me equivoco, da fundación castelao. E tamén fixo moitas edicións de obras, non só medievais, senón tamén dos contemporáneos como Castelao, evidentemente, que, por certo, foi o
o autor sobre o que versou a súa tese doutoral no 95, a raíz da cal empezou a ser profesor titular na universidade, en filoloxía, pero tamén editou, teño aquí só este, porque é o que atopei esa tarde, de Fray Martín Sarmiento, por exemplo, foi editor de Fray Martín Sarmiento, foi editor de, como vos digo, literatura medieval, de Pedrallo, Castelao, Rosalía, etc. Ben, ademais, bueno, claro, isto é un pouco, poderíamos entrar en internet e buscar tamén ou ver a Pera do Libro simplemente, non? Pero creo que é importante tamén para poñer en situación, sobre todo se non conocedes ben a Enrique Monteagudo, a súa carreira académica, non? O seu currículo académico, que é moi importante. Está vinculado tamén ao Consello de Cultura Galega, ali coordinou a sección de Lingua Galega, tamén non sei se ainda sigue sendo director do Arquivo de Planificación e Elaboración Lingüística, se non é director, foi director do arquivo. E despois tamén ten unha actividade moi prolífica a nivel de intelectual, escribe na Voz de Galicia. O último artigo, se non lembro mal, é un que falabas sobre a actitude lingüística de Feijóo, que está, evidentemente, estamos nun momento interesante para abordar isto. E tamén, xa desde o ano 82, foi un dos fundadores da revista Dorna, unha revista de expresión poética. Ele tamén ten un pasado moi vinculado á xeración rompente, na que estes días andas por aí con eles tamén presentando o seu novo libro, que carallo dimos os rumorosos, non? Tamén forma parte do Consello de Redacción da revista Grial, a cal codirixe desde o ano 2003. Tamén forma parte do Consello de Redacción de Estudos de Lingüística Galega, que é unha revista científica que quita William Maila a USC, a Universidade de Santiago. E tamén, evidentemente, é redactor no boletín da Real Academia Galega, que, como ben sabedes, un dos seus últimos méritos importantes é ser académico numerario desde hai 12 anos. Foi secretario da Real Academia Galega, actualmente é o secretario, e, ainda por riba, todo isto, cousas que esqueceréis seguramente, ou que obviarei, pois é responsable, como vos dixen, a parte de moitas edicións filolóxicas, de moitos dos libros de texto que utilizamos, parece que é menor isto, pero creo que é moi superior, que empezaron a utilizarse na democracia cando empezaron a introducirse a partir do 80 e pico o galego nos institutos, na escola. Libros que había en galego de Buch, de Coe, pois ele é responsable dese traballo que é un traballo pouco visible, un traballo que habitualmente pasamos, ni siquiera miramos nos créditos dos libros, pero que é fundamental para entender ese cambio de paradigma que supuso a democracia na historia do noso idioma, do idioma galego, sobre o que vai versar esta presentación. Ben, no ano 99, Monteagudo publicaron un traballo tamén que fora moi interesante, de feito nós éramos aquelas estudiantes na Universidade de Santiago, e víamolo, desde o noso punto de vista, como vos dixo, de patáns, alumnos e alumnos de filoloxía galega, víamolo como unha competencia entre el e Mariño Paz, por facer unha historia de literatura da lingua galega, perdón. O libro de Mariño Paz chamábase Historia da Lingua Galega, que vos sei un pouco antes co teu, e o teu era Historia Social da Lingua Galega. Historia Social da Lingua Galega. Entón, Mariño creo que era unha perspectiva un poquinho máis de historia externa, tal vez, o teu máis na mentalidade. Podemos falar disso despois, se queredes, podemos facer unha especie de coloquio, eu con el ou vos tamén con el se está disposto, non? Naquele libro ti falabas da relación da sociedade galega coas linguas, non? E actualmente, esa vou parar de empezar a falar, faz esta nova edición que xa daquela anunciaras, centrándote no franquismo. O outro fora toda a etapa desde as orixes do galego ata a Guerra Civil. E agora faz sobre o franquismo. Eu quería, se me permites, se non che desordeno moito a tua exposición, que nos contaras por que das ese cambio de chamarlle a un libro, nomear lingua galega, e agora chamase idioma galego. É inocente ou non é inocente ese cambio de nomenclatura, e se queres explicar por qué, non? Bueno, pois, moi boas tardes, grazas por virdes, e a Ramón, que foi tan bo alumno meu, que lle puxo unha matrícula que non foi regalada, pois, moitas grazas por presentarme
deses antigos alumnos que sempre ten orgullo de ver que despois traballan, son poetas, publican cousas, fan activismo cultural. Naturalmente, como profesor del non teño ningún mérito niso, pero dame gusto ver que xente que paso polas miñas aulas ten despois unha trayectoria importante, no meu caso de Ramón. Si podemos comenzar por iso, podemos comenzar que eu trouxe confundido este libro, porque se parece un pouco, quería traer o idioma baixo franquismo e collín equivocadamente a historia social. Este libro que acaba de mencionar agora moi oportunamente Ramón, que está efectivamente na base deste outro libro. Cando eu fixen a historia social da lingua galega, explico chorro de Ramón Mariño, que é compañeiro meu, como sabedes, no IES. De feito, de primeiras, pensábamos en escribirlo a medias, unha historia social do galego, e que el se ia encargar da parte máis de historia filolóxica, eu encargaríame máis da parte de historia externa. Pero, en fin, logo despois os calendarios dos traballos dos dous non casaban moito. El publicou a súa historia, que é máis sobre a parte de historia da lingua filolóxica. Eu, cando tive un tempo, un pouco máis tarde, publiquei máis o que sería a parte de historia social da lingua, que lle chamo. E é curioso, porque este título de historia social, pois, realmente eu pensei tomei dun libro dun historiador británico moi importante, que ten traballado ademais justamente en historia social da lingua, que ten un libro que se chama así, de Social History of Language, e foi a primeira obra con este título que apareceu na Península Ibérica, Historia Social da Lingua Galega. Despois apareceu Historia Social da Lingua Catalá, e un pouco máis tarde, uns anos máis tarde, Historia Social de las Lenguas de España, que en realidade é máis ben do español. Cando fixen a Historia Social, teóricamente, eu debería ter chegado, como o libro foi feito nas finais dos anos 90, ata os 80, poñamos, ata o final do franquismo. Pero parei no 36, porque eu quería escribir estas cousas, eu procuro non escribir refritos. Obviamente sempre me documento na bibliografía previa que existe sobre os temas que trato, pero se non teño nada que dicir eu novo da miña colleita, de ter investigado eu, non me paga a pena, vai. Realmente daquela estaba moi pouco estudado, por unha parte estaba moi pouco estudado o período franquista, e por outra parte eu tampouco tiña feito moito traballo nel. Entón, mira, vou parar aquí, cando poida, con máis tempo, máis vagar, pois dedícome a este período, porque creía que merecía unha atención específica. De feito, desde o ano 90, desde o ano 2000 para aquí apareceron moitos e moi bons traballos. O que pasa que moi parciais, puntuais, a quen máis traballou claramente foi Alonso Montero, que xa tiña publicado algúns traballos antes, e que logo publicou traballos interesantísimos sobre, por exemplo, o episodio que ele chamou, que eu tamén chamo, a Batalla de Montevideo, que foi a denuncia que organizaron os galeguistas contra o réxime de Franco diante da Asamblea Xeral da UNESCO en Montevideo, no ano 1954, que é un episodio moi notable, moi pouco coñecido aquí. E ten outros traballos sobre distintos episodios, sobre distintos aspectos do asunto. Realmente é a persoa que traballou dunha maneira máis intensa e que ademais xa publicara moitas cousas moi interesantes sobre a situación do galego no momento en que ele escribía, pero que era xa nos anos 60, dos anos 70, por cual é interesantísimo desde agora. E logo hai traballos, por exemplo, moi bons de Xosé Manuel da Silva sobre a censura, fixo unha serie de traballos sobre a censura franquista, que bota moitísimo sobre a política do franquismo de cara á lingua, e neste caso tamén de cara á literatura galega. Entón, pois, decidí, realmente fui tomando moitas notas, porque eu fixe traballos sobre a Academia Galega da Posguerra, sobre Ramón Piñeiro, a carreira sobre as ideas lingüísticas e o traballo lingüístico de Ramón Piñeiro, sobre a propia Alonso Montero, tamén fixe un artigo bastante extenso. En fin, tiña bastantes notas, o que non tiña era tempo para escribir, realmente. E a pandemia, pois,
pois deu-me tempo para escribir, pechou nas casas, non podía ir a bibliotecas, pero nas redes hai bastantes cousas, e despois eu tiña as miñas notas, eu teño os meus libros tamén na casa, entón realmente escribí o libro, o grosso do libro escribino desde que comezou o confinamento ata o verano do ano 20. Despois, unha vez que acabou o confinamento, xa había horarios que éramos restringidos de biblioteca e de hemeroteca, fui consultar con os que tiña pendentes, e o libro acabeino, en realidade, acabeino en outubro do ano 20. Tardou bastante o proceso de impresión por culpa de que, efectivamente, despois da pandemia, as imprentas iban moi lentas, porque había moito traballo acumulado, e tardou casi un ano en aparecer, desde que eu entreguei a editorial ata que apareceu. E agora te pregúntasme pola parte esta que referite a lingua e a idioma. Non hai unha reflexión así de decir, vou chamar así, vou chamar asá. Teño dado bastantes voltas, xa cando publiquei a Historia Social da Lingua Galega, xa pensei bastante nisto, porque se vos fixades, por exemplo, as normas, por exemplo, oficiais, son normas ortográficas e morfolóxicas do idioma galego. Entón, cando fixen o da lingua, quizás porque tiña máis unha perspectiva como máis ao longo da historia, me parecía que quedaba mellor lingua, porque son como un pouco anacrónico falar do idioma galego na Idade Media, pero sempre falamos da lingua na Idade Media. E agora, en cambio, como era un período máis concreto de historia, moito máis reducido, inda que o libro me saiu máis grosso, curiosamente, pois me parecía como era o aspecto máis de política lingüística, de sociolingüística, parecía que ia caer mellor idioma, pero non ten moito máis. No, eu preguntaba, bueno, sabe o mellor que ninguén, evidentemente, pero preguntaba porque idioma, cando falamos de idioma, pensase máis asociado á nación, entendes? É como resistencia nacional, a mellor, non? Non sei, esa iba por aí a miña pregunta, entendes? E despois tamén me chamou a atención no título, que, bueno, é obvio, non? Pero ese baixo, non? Non franquismo, baixo o franquismo. Claro, aí porque a primeiro que che saes e te pos... diríamos, puramente cronolóxico e dis durante o franquismo, non? Pero claro, é moi soso durante o franquismo, porque realmente do que fala aí é baixo o franquismo, que no título está xa diríamos, o enfoque da obra, non? O enfoque da obra está xa nese baixo o franquismo, igual que tamén no subtítulo, que non sei se queres falar dele. Sí, claro, estaría ben. Claro, porque o subtítulo da resistencia a normalización, bastante xente me preguntou, da resistencia enténdese ben, porque se estamos falando de idioma galego baixo franquismo, máis ou menos se entende que vai haber que falar baixo franquismo, se nos di da represión franquista, pero da resistencia frente a isto, non? O que máis chama a atención, a xente me preguntou por a normalización, porque ainda que está explicado no linear do libro. Bueno, que queres decir que ao final do franquismo galego xa conseguiu a normalización? Non, pero xa expliquei, como digo, está explicado no propio libro. O que entendo é que a xente que se preocupaba pola situación do idioma e polo futuro do idioma durante o franquismo, a perspectiva que tiñan era unha perspectiva de resistencia, porque non podía haber outra. Estábase facendo traballo a unhas condicións moi complicadas, moitas dificultades de defensa do idioma, con unha actitude claramente de resistencia ao réxime. E o horizonte que había era de resistir ata que o réxime caera, ou simplemente cambiara, como foi o que pasou ao final. Pero, en cambio, esa xeración, sobre todo, que foi a que protagonizou a resistencia, pois o que nos lega as xeracións que vimos despois, como a miña, por exemplo, pois é un horizonte de normalización. É dicir, unha vez que a resistencia conseguiu o que parece un obxectivo moi modesto, pero realmente, desde o punto de vista histórico, foi un obxectivo moi ambicioso e moi difícil de conseguir, que foi que non se apagara totalmente aquela larada, aquel lume que encenderan as xeracións previas ao 36, e sobre todo a xeración nós, que non se acabara, que o
o proceso de desenvolvemento da cultura en lingua galega non se extinguira totalmente. Este era o desimio realmente do franquismo. O franquismo non, hai xente que diz, que tamén falamos disso, é que o franquismo non prohibiu o galego. Bueno, a ver, eso, agora cada vez digo máis, sí que prohibiu. Antes dicía non, pero realmente no libro hai os datos que prohibiu moitas cousas. Xa durante a guerra xa houve unha orde do goberno franquista aplicable na zona nacional, na zona fascista, no registro civil eliminar todos os nomes de persoa que non fosen en castelán e no santual católico. No caso dos menores eran os pais ou nais os que tiñan 60 días para cambiar o nome. E se en 60 días non se cambiaba o nome, os funcionarios facían o de oficio. Así, o sea, xa empezamos por algo tan elemental como iso, como impoñer os nomes das persoas. Pero logo despois, no 39, no 40, no 40 e pico, no 50, a través de leis parciais, prohibironse toda a serie de cousas, algunhas verdadeiramente sorprendentes. Prohibiuse as denominacións dos establecementos públicos de calquera tipo, ninguna lingua que non fose o castelán. As proxeccións cinematográficas e representacións teatrais en ninguna lingua que non fose o castelán. Incluso no cine prohibiuse a aparición de acentos dialectais. O sea, bastante alucinante. Prohibiuse a denominación das embarcacións en idiomas distintos ao castelán. É dicir, a panoplia de prohibicións é enorme. Cando empezas a xuntar, é enorme. Que acontece? O franquismo non prohibiu falar en galego? Pois non, claro, é que sería un xénero tonto que fixese, que iban poñer un garda civil en cada casa vendo que falaba xente. O franquismo que dirixiu a súa política contra o galego, igual contra o catalán ou contra o euskera, foi a impedir a súa aparición pública, é dicir, a borrar o galego do espazo público, que o galego quedase restringido a unha lingua privada, pero que non tivese ninguna presencia no espazo público. E iso foi implacable. E como consecuencia deso, culpabilidade tamén nos falantes, non? Claro, a ver, aí hai como dous niveis, non? Decir, realmente, cando nos falamos da represión, hai unha represión máis directa, máis persoal, que esa represión se exerce ou por estas vías legislativas, diríamos, ou pola vía da persecución das persoas ou dos grupos que se resisten a esa política de borrado público da lingua. É dicir, que iso é o que intenta o Grupo Galaxia. É dicir, estes queren que o galego non apareza na prensa, na vida pública, na vida cultural, e nos estrategia que podemos facer. Dúas dúcias de persoas que non tiñan recursos, que non tiñan nada. Bueno, o que podemos facer é intentar abrir un furado por aquí. E iso é a estrategia que fan. Entón, aí, claro, aí sí que a represión é directa. A clausura da revista Grial, a prohibición de publicacións como a de Heidegger, a prohibición das obras completas de Porros Enríquez, bueno, toda unha serie de cuestións. As multas, ou máis tarde sobre Voces Ceibes, que si queres falamos un pouco despois diso. Pero logo está a represión difusa que recae sobre todo o conxunto da comunidade galego-falante, unha vez que esa comunidade ve o seu idioma absolutamente fora da vida pública, postergado absolutamente. As referentes que podían ter de tipo cultural, de tipo de dignificación da lingua, pois desaparecen e vaise instalando a través dos aparellos do Estado, nomeadamente do sistema educativo, dos medios de comunicación do réxime, que eran todos, a radio, as prensa e tal, é unha desvalorización constante do galego. Entón, esa desvalorización constante do galego evidentemente significa unha represión difusa sobre o conxunto da xente que o fala, que se ve constantemente humillada a ver o seu idioma rebaixado. Claro, era o momento dos malos españoles tamén, no que se falaba, non? Pois que eran rojos, que eran malos españoles, que estamos vendo un pouco ese discurso. Era un reforzo, digamos, da diglosia histórica, porque a diglosia non a inventou o franquismo, obviamente, é dicir, isto viña de moi atrás.
O que pasa que, diríamos que viña de moi atrás, pero durante o período da restauración do século XIX, digamos, era un réxime máis ou menos liberal conservador, non existía unha persecución do idioma. Existían, digamos, toda unha política de promoción do castelán, de manter a diglosia, pero non atacando directamente o galego. E durante a República, pues, justamente eso estaba en suspenso, e aparecera toda esta xeración tan brillante, unha persoa como Castelao, por exemplo, pues, era unha persoa que, ca súa obra, ca súa figura, digamos, imbuía orgullo na xente que falaba galego, porque era un super popular, moi coñecido, persoas galego-falantes deles recoñecían unha persoa que estaba defendendo a dignidade do idioma e o estaba representando pues, como un artista, como un intelectual, como un político de talla. Entón, claro, esa xente, porque Castelao, evidentemente, co franquismo, desaparece, que estaba antes, é dicir, que a xente de Galaxia, que son xente que se formou no ambiente de liberdade, de democracia, de pluralismo, de tolerancia, de diálogo da República, tiña unha formación democrática, o que ven é que pasan os anos despois da guerra e que a xente nova non sabe quen é Castelao, non sabe quen é Otero Pedrallo, non sabe, non pode ler a Barnabeta de Corros Enríquez, non sabe o que había antes, é totalmente descoñecedora de todo o proceso cultural que viña de atrás. Entón, por eso dicía eu a chama, eles din, nós o único que podemos facer aquí é aguantar o lume, a ver se conseguimos que a xeración que veña despois dé continuidade a isto, porque senón isto acabas, porque non había maneira, conta moitas veces a Alonso Montero, non? Que era un bo estudante, un tipo moi inquieto, moi culturalmente tal, fixo o bacharelato en Vigo, no ano 49, antes de marchar a facer a carreira a Madrid, el nunca oíra falar de Castelao, non sabía quen era Castelao. Isto era a situación en que se atopa esta xente e este é o desafío, é dicir, íamos resistir para que isto non morra. Nese sentido, eu creo que a estrategia foi un grande éxito. Eu que, bueno, Castelao, casi como unha primeira anécdota tamén, cando Castelao morre, prohíbese tamén que na prensa se diga que, o sea, só se pode decir que era pintor, dibuixante, pintor, non recordo ahora, non? Nada máis. Podíase recordar que non fora bo cristiano. Tamén, esas eran as instruccións que deu o gobernadores civiles. E de feito, como Valentín Paz Andrade publicou unha nota necrolóxica que ia un poquinho máis alá diso, na noche, pois suspenderon o goberno suspendeu a publicación do suplemento cultural da noche, por a nota de Paz Andrade referente a Castelao. Xa que falas de la noche, podemos facer unha pequena cronoloxía así ao mellor das etapas, non? Que, como diste, pois é un faro, que é un pequeno facho xunto con Galaxia, nese vello galeguismo que resistía. Aí tamén, a raíz da noche, que era un periódico, un vespertino, había prensa, había a Hidrola Galaxia. O que se publicou nesta época foi moi censurado, non? Ideolóxicamente e tamén idiomáticamente. Hai unha outra censura, non? Cando se permite publicar en galego. Sí, realmente, a ver, se vas a noche en galego, neste período non publica ninguén. É dicir, o único que tivo bula para publicar en galegos na segunda metade da década dos 40 foi Otero Pedrallo. E conta Borobó, que era o director de feito de la noche, había un director que era un señor que era carlista, un coño, que era carlista, pero que era carlista do vello estilo, que disidente co franquismo e como eran os carlistas de antes que lles gustaban as linguas, o catalán, o euskera, o galego, etc. Entón, por eso lles deu algo de cancha a estes. Pero realmente quen dirixía o periódico era Borobó, que era un antigo socialista, un home que viña da tradición do socialismo. E conta Borobó nas súas memorias que a colaboración de de Otero Pedrallo acabaron suspendendo pola presión da mediocre, ou menos que mediocre, burguesía compostelana, que non soportaba, que non entendía as columnas de Otero Pedrallo.
Entón, o que non soportaba era pensar que había un señor máis culto que todos eles juntos que escribía en galego. Entón estiveron rosmando diante do periódico hasta que a Otero lle quitaron a columna. Pero era o único, realmente o que lle deixaba, porque Otero era un señor maior, moi venerable, moi tal. E despois, se te fixas, incluso eu recollo no libro, isto estou contando, está tamén contado aí no libro, pero cando o propio Ferrín, cando comeza a publicar en La Noche, porque La Noche deulle moita cancha aos universitarios, a xente que empezaba a destacar no mundo das letras e tal, e o propio Ferrín, que empezou a publicar Na Noche nos anos 50, igual que Franco Grande, igual que outros moitos, escribía en castelán. Explica tamén Ferrín, por qué? Non lle cabía na cabeza publicar en galego, non entraba dentro do posible. Cando a primeira vez que se fai un acto público en galego en Santiago, despois da guerra, isto recollo o testemunho de Xosé Luis Franco Grande, que o conta moi ben, como tamén o podedes ler aí, está citado, fai o mercantil, o Círculo Mercantil de Santiago organiza un ciclo de conferencias sobre homenaje a la poesía gallega. Entón, hai unha serie de conferenciantes e a conferencia inaugural convida a Otero Pedrallo a presentalo, como fixestes hoxe. Otero Pedrallo non podía estar no acto, estaba enfermo, estaba súa nai mal, non sei que, entón envía ao acto dúas versións do seu texto, unha en castelán e outra en galego, para ver se se pode fazer en galego, que faga en galego, se non, obviamente fixose en castelán e publicouse na prensa en castelán tamén, en La Noche. Pero o caso é que un dos conferenciantes era un Xio Nogueira, que viña da lado Caurel, debía estar un poquillo fora de onda, bueno, non estaba, o Xio era sempre un poquillo extravagante. Entón chega a conferencia e empeza: miñas donas, meus señores. E conta Franco Grande: eu estaba na primeira fila, sentado ao lado de Paco Río Barxa, cando escoitamos decir: miñas donas, meus señores, un calafrío recorreu a columna vertebral de arriba abaixo. Fundímonos no asento e dixemos: mi madriña, que vai pasar aquí? Este era o efecto que causou oír por primeira vez falar en galego nun acto público en Santiago. Como lle pasaba tamén ao Otero co centenario de Lamas Carvajal, non? Non fora? Eso foi en Ourense, eso foi antes, sí. Cando el rompe... Sí. O primeiro acto público en galego, que se fai despois da guerra en Galicia, foi antes, isto foi no ano 56, e o de no 48. Foi cando se monta unha, bueno, se inaugura unha estatua, un monumento a Lamas Carvajal en Ourense, entón, claro, convidan a falar ao Otero Pedrallo, o monumento a Lamas Carvajal, pues, parecía que caía de queixón, que tiña que falarse en galego, non? Ali, entón, Otero botoulle arresto, e colleu, e deu o seu discurso en galego. Cando ele empezou a falar en galego, as autoridades locais e os falanxistas locais e tal empezaron a levantar o brazo, viva España, acabaron cantando o Cada Sol, bueno, acalaron un pouco. E está moi ben, esa anécdota está moi ben porque consérvase a carta na que Otero Pedrallo conta o feito, bueno, coa súa retórica maravillosa. Era de cara de carranca, bueno, lendo aí, está moi ben, é unha expresión deste Otero Pedrallo que ves a cara dos tipos así perfectamente retratadas. E tamén falabas do Neuso Montero, bueno, non quero tampouco facer aquí unha retaína de anécdotas que tamén podes ver o libro, non? Pero non son, a ver, non digo anécdotas no sentido superficial, pero, bueno, é revelador, non, de como era a época. Cando Alonso Montero tuvera aquele episodio, non, que tamén en Santiago, cando se valorara de que estaba premiada a poesía galega, non a poesía era este ciclo, foi, a clausura do ciclo, el
quixo falar en galego na universidade e non lle, o decano de filosofía e letras, que era Moralejo, non lle deixou, como é Xesús, pois colleu e dixo que eu quería falar en galego, porque me parecía que nun acto destes tiña que falar en galego, pero o señor decano non me deixa. Entón, bueno, notaron que, bueno, a pouco máis que fora a pouco máis deixa non se praza. claro. Ele era catedrático da Escola de Magisterio, a pouco máis botan do funcionariado. Despois nos anos, bueno, se quer seguir, si, ya digo por non... No. Por non ser así, como eu tamén non dispersamos moito. Nos anos 60, dando un saltiño unha década, aí aparece xa un novo rumbo, non? Que son asociacións culturais, como o Facho, por exemplo, ou partidos políticos que, evidentemente, son clandestinos, non? Pero que teñen tamén unha resistencia idiomática moi forte. Elabran nas súas formulacións políticas, nos manifestos, nos programas, a defensa do idioma galego, non? Iso tamén axudou bastante a un cambio de... Eso é outra época, perdón. Cando xa estaba, o que dicías antes da UNESCO, cando houve unha pequena apertura, non? Unha pequena tal, bueno, pois sentaba tamén as bases para un novo modelo. É outro momento histórico. Imos falar desto, pero me permitir que lea o que conta Pedro Pedraño. É unha carta que lle mando ao presidente da Academia. A la tarde hablé en gallego ante el nuevo monumento en el Pusío. El gobernador y el ayuntamiento falangista tascaban el freno. Era de perro de presa con que arranca la cara del pretor. Era de perro de presa con que arranca la cara del pretor. Xa o pintou e xa o dibuxou ali. Entón, pois, si foi... A ver, claro, hai un período oscurísimo, que son os anos 40, hai un período de un forcexeo, pero con moitas dificultades, que son a década dos 50, e hai un período que comeza a abrir un poquinho a cousa que é a década dos 60, que, diríamos, ese período que o franquismo mesmo lle chamou aperturista, non? Que ten que ver, pois, por exemplo, coa a nova lei de prensa, que aproba Fraga, ou a nova lei de asociacións, non? Estamos nos anos 63, 64, que tamén coincide, pois, con, por exemplo, co Día das Galegas, que se celebra por primeira vez no ano 63, e, sobre todo, neste momento, grazas, en parte, á lei de asociacións, pois o protagonismo a medida pasa ás asociacións culturais, que empezan a aparecer. Fixados que ata que se aprobou a lei de asociacións no ano 63 ou 64, realmente en España non se podían facer asociacións, o sea, podíase facer unha empresa, podíase facer un clube deportivo ou recreativo, podíase facer calquera tipo de asociación religiosa, se que tivese a autorización da autoridade eclesiástica correspondente, pero non se podían facer asociacións sindicais, nin de veciños, nin culturais, nin nada, nin falamos de gaitas, o sea, estaba completamente prohibido, por eso Galaxia se fundou como empresa, de feito. Entón, aí, a partir da lei das asociacións, é posible facer asociacións culturais sempre moi vixiadas, incluso vixiadas ata o punto de que, digamos, a policía podía estar presente en todas as reunións de socios das asociacións, nas propias asambleas dos socios. Por suposto, todas as actividades públicas tiñan que ser previamente autorizadas e, en moitos casos, por exemplo, había que entregar, como se fosse un acto como hoxe, non? Teníamos que ter entregado o texto que se iba a ler para a autorización previa. E había un delegado gubernativo vixiando que o texto que se leía realmente era o que estaba autorizado. Pero, de alguma maneira, así é todo, pois había esa posibilidade. Entón, empezan a aparecer a primeira asociación que é o Galo, en Santiago, por universitarios, xa dos anos 60 en diante, e despois, por toda Galicia, sobre todo, a máis importante de todas, o Galo foi moi importante, pero a máis importante de todas foi o Facho, realmente o Facho é espectacular o traballo que fixo. Pero había asociación de Vigo, a Asociación Cultural de Vigo, despois foi a Asociación de Lugo, Ourense, hai todo un agromar, non? de asociacións culturais. E claro, isto xa son xeracións novas, xa non é a xeración
de antes da guerra, que sí que están por detrás, apoiando e tal, pero que ten o protagonismo agora xa son as xeracións novas, e tiveron un papel importantísimo xa nos 60, incluso nos 70, incluso ao final do franquismo e nos primeiros anos da transición había asociacións culturais en todas partes. En Burgos tiñamos unha que se chamaba Borraxeira, non me acordo. Sí, tamén estaba o papel do teatro que Xosé Abrego, non, por exemplo, tamén se refere a Burgos. E tamén, se queres comentar agora que dicías antes de Voces Teiguas, tamén se deu a etapa, non? Claro, iso xa é un momento en que, un pouco, con toda esta onda, digamos, novas xeracións, e logo aparece o protagonismo dun grupo que realmente non se esperaba, que é os universitarios, a universidade. Non se esperaba. Por que non se esperaba? Porque realmente nós hoxe temos unha visión da universidade moi distinta ao que foi históricamente a universidade. Se recordades Castelao, por exemplo, de ir á Universidade de Santiago, que era a única que había, que era a ama de cría do caciquismo. Realmente a Universidade, históricamente, era o organismo de reproducción dos grupos profesionais, e basicamente eran fillos de abogados que estudaban Dereito para serem abogados, fillos de médicos que estudaban Medicina para tal, fillos de farmacéuticos para tal, era eso. Estaba moi ausente, durante a República sí que houve un poquinho máis a FUE, Seminario de Estudos Galegos e tal, pero realmente o que hai nos 60 é que o mundo universitario comeza unha contestación ao franquismo cada vez máis aberta, por coincidencia de distintas correntes dos católicos disidentes, dos comunistas, dos socialistas, dos galeguistas. Hai unha contestación frontal ao réxime, e ademais unha contestación que vai a máis, porque a única resposta que ten o réxime é a represión. Entón, hai unha dinámica de acción-represión, e o movimento estudantil ata o ano 69 en Santiago vai arriba, no 68 hai un descabezamento total, unha represión brutal de todo o movimento estudantil, con expulsións da universidade, algunhas estudantes son obrigados a ingresar no servicio militar e pasan algúns deles directamente aos penales militares, así, outros son expulsados do distrito universitario, descabezan brutalmente o movimento estudantil. E ese movimento estudantil contestatario, da universidade contestatario, resulta que colle, diríamos, o tema da lingua da súa man, cousa insólita, porque o estudantado universitario en Galicia era castelán-falante, basicamente, porque era de clase media urbana, basicamente. E isto supón un cambio tremendo na propia imaxe social da lingua, porque era sumamente chocante ver aos universitarios falando galego. E aí é onde aparece o movimento Voces Teiguas, onde tamén o movimento Voces Teiguas pon a proba os límites da tolerancia do franquismo, dese franquismo supostamente aperturista. Por qué? Porque Voces Teiguas é unha manifestación cultural que ten moito potencial de popularidade. É dicir, isto que aparece un movimento de canción con música tal e cual chega a máis e máis e máis xente. Entón, claro, iso sí que é un perigo enorme. Entón, por unha parte, hai unha represión total, é dicir, porque ese período chamado aperturista do franquismo tiña algunhas cousas aperturistas, pero logo tiña outras cousas dunha brutalidade comparable ás etapas anteriores. O sea, Voces Teiguas o que se dedican é a prohibirlle recitais, censurarlle as cancións, meterlle multas, que era o peor. Era mellor que che prohibiran e que non che meteran unha multa. Pois se prohibían, bueno, non se prosía, pero se metían unha multa, non se acababa. Entón, facíanlle así, ou facíanlle peor. Organizaban un recital, vendían as entradas e xusto iban a empezar e suspendían en ese momento. E non había que devolver o diñeiro das entradas. Foi unha persecución total. Por unha parte foi isto, o Voces Teiguas, que hai varios moi bons traballos sobre Voces Teiguas, que se ve como realmente os machucaron a represión, os 69, 70, 71, ata impedir que aquelo... E por outro lado lanzaron aquela outra versión pop de Juan Pardo, unha cousa moito máis asimilable, de Anduriña, non sei que,
de tal e cual, que era unha maneira de modificar e de anular, diríamos, o efecto que podía ter voces de ellos. E despois, falaba dos universitarios. É curioso como eses universitarios contestatarios acaban sendo unha década máis tarde institucionalizados na universidade, cando aparece xa a cátedra de galego, na Universidade de Santiago, cando aparece tamén o Departamento de Filoloxía, bueno, aparece non, pero cando o Departamento de Filoloxía Románica empeza a ser permeable, os que despois foron tamén profesores teus, non? E meus tamén, que fixeron ese traballo inxente, non? De cartografiar a nosa lingua, de gravar, non? A fala que quedaba ainda sistematizar o seu estudo, non? Estou falando evidentemente da creación do Instituto da Lingua Galega, non? Que se queres saltamos se non che parece moi rápido, saltamos a outra década que é nos anos 70, non? Na que creo que é primordial falar do papel da Universidade de Santiago na defensa do idioma galego tamén, coa figura de Carballo Calero, que é un profesor que indicabas, ti eres dos primeiros licenciados, ademais, non? Desa época, as primeiras promocións que hai, non? De terceiro. As primeiras promocións que hai neste unha deles. Entón, ti tamén eres, de alguma forma, pois un representante desa época, non? Dese momento. Tardío, sí. Porque claro, fui un alumno de don Ricardo, claro, pero a cátedra de Carballo, a cátedra da Universidade, foi tamén unha manobra de Galaxia, claramente, a ver, aí había, é curioso, porque xusto a primeira cátedra universitaria de galego fixáramos crearse durante o franquismo. A Universidade en Santiago, existía outra en Madrid desde bastante antes, que non fixo nada, vai. Pero realmente, esa cátedra, desde o réxime, pensábase como unha cousa museística. E quen ia facerse cargo desa cátedra era Filgueira. Era Filgueira Roberto. Que, claro, era un home do réxime, era un home, galeguista e moi culto, sin ninguna dúbida, moi erudito, pero que tiña unha visión da lingua moito máis de museo. E aí, quen estaba sempre asorellando aí, vixiando, era Piñeiro, Santiago. Entón, cando ele se entera de que vai haber unha cátedra, inmediatamente moven as fichas para colocar a Carballo. Publicanlle a Historia da Literatura Galega Contemporánea, que o primeiro tomo sae no 62, encarganlle a Gramática Galega, cousa que Carballo fixo completamente a disgusto, como queda claro na correspondencia que publicou aí, pero ten que facelo. Entón, claro, cando sae a cátedra, un señor que ten publicado unha Historia da Literatura Contemporánea, ten unha gramática, non poden non darte a cátedra a ele. E por unha parte é a Universidade e isto, por outra parte está o Departamento de Filoloxía Románica. Hai que ter en conta que en Santiago non existían estudos de filoloxía. A Facultade de Filosofía e Letras, históricamente, estaba para facer a carreira de Historia. Non había estudos propiamente de filoloxía. Entón, iso comeza a ver cando se crea a filoloxía románica. Entón, aquí ven Constantino García, que era un señor que viña de Asturias, que viña da man da Escola Filolóxica Española, de prestixio, dos discípulos de Menéndez Pidal, de La Pesa, concretamente viña de La Pesa, que traballaba con Pidal tamén, e que era un home que viña moi de Asturias, moi da rama PC, realmente, humorista. Viña de esa tradición, digamos, da esquerda asturiana. Entón, el abriu unha cancha para que se comezasen os estudos de filoloxía galega e ten a sorte ou a vista de fichar a xente nova moi competente, como é o caso de Antón Santamaría, que realmente é o que empeza a abrir o camiño da filoloxía galega en serio. E dai nace o Instituto da Lingua Galega. Primeiro, esta non me puedo publicalo ainda no libro, porque descubrí máis tarde, pero publicarei. Intenta que sexa unha, porque lle parecía máis fácil, que sexa unha delegación do CSIC, do Centro Superior de Investigacións Científicas de Madrid. Por sorte, o CSIC non acepta. Digo por sorte porque o CSIC era a enxame do Opus. Entón, se chega a ir por esa vía, estamos fastidiados. O CSIC non acepta. Entón, el consigue crear un Instituto da Lingua Galega autónomo en Santiago, e aí comeza ese centro de investigación
académico, universitario, sobre galego, do que me incorporaría eu en función da terceira promoción, de licenciados en Filoloxía Galega. Pero éramos moi pouquinhos, era que moi poucos. A miña clase éramos 10. Nese intre non hai un enfrentamento lingüístico entre Carballo E o Ilga, sí. Isto está contado aí no libro. Aí o que vai producirse é un conflito de autoridades. Hai un conflito de autoridades que Carballo, como catedrático da universidade, e como académico, e autor das normas da academia, que se publican no 70 e 71. Entón, realmente é Carballo, o grupo Galaxia e a academia contra o ILGA. Ou ao revés, se queres, o ILGA contra eles. Porque o ILGA son... non só de autoridades, sino tamén lingüística. Sí, claro. É un conflito de concepcións da lingua, claro. Sobre todo, bueno, da lingua non tanto, pero sí da ortografía e do... Sí, é a derivación castelán, galego, portugués. No, o portugués ainda non. O portugués, ese argumento entra despois. Sí, ese argumento posterior. No, aí non está. Aí está quen manda aquí. Mandamos nós, que somos os de sempre, e que temos a academia, que publicou as súas normas, nas cales o portugués non está ni se espera, ou mandan estes chavales do ILGA, que son moi chulitos, que pensan que saben moita lingüística, e que queren poñer todo patas para arriba. Bastante arrogantes, os chavales estes. E bastante competentes tamén. Entón, claro, convido a que leas as cartas, porque nas cartas, o que ten no meu traballo, beneficieime moitísimo da correspondencia. Porque, sobre todo neste período, en que tan poucas cousas se podían publicar na prensa, os debates non se podían publicar casi nunca. Eran debates que había entre eles, pero que non podían aparecer publicados. Entón, cando diles a correspondencia, bueno, aí ya está, vamos, sempre biches eso todo como Piñeiro con Carballo, estille, oye, tens que entender que con estes rapaces novos, por outro lado, a Constantino e estes rapaces novos teñen que ser un pouco máis respetuosos con Carballo, está intentando, bueno, aí, logo que, si efectivamente, ven o debate co portugués, que iso é xa posterior ao franquismo, eu non entro aí, porque iso é do 75 en diante. Entón, xa para ir pechando así a nosa parte, polo menos, se queren falar, estades evidentemente benvidos. Vai haber unha continuación desta etapa, o que te preguntaba primeiro da minha intervención, ou vas deixalo aquí, que vas facer? Non, vai haber, sí. Vas-me permitir antes que comente unha cousa que non quería que deixase, que quedase no tinteiro, porque é un aspecto que hoxe chama, vamos, non chama moito a atención, a prova que ti ni siquiera o preguntas, non? Que é o tema da Igrexa. Está ao final do libro. Que, claro, hoxe xa non nos chama demasiado a atención esta historia, e nos parece que faz o mellor tan importante, non? Pero para mí foi o gran descubrimento, realmente, cando fixen este libro. O sea, de feito, dedicolle 2 capítulos longos a todo o debate na Igrexa. Porque, claro, eu non era capaz de ver a importancia que tiña ata que me metí en tema. Claro, fixademos que no ano 62, Concilio Vaticano II, o Concilio decide que a partir do 63 os ritos non se teñen que facer en latín, e entón pode facerse na lingua vernácula dos fiéis. Vale. Entón, as igrexas de cada sitio teñen que decidir cal é a lingua vernácula dos fiéis. A igrexa en Cataluña, obviamente, di que a lingua vernácula dos fiéis é o catalán. A igrexa no País Vasco, nas zonas en que se fala euskera, di que a lingua dos fiéis é o euskera. E que fai a igrexa galega? Nada. Acalada por resposta. Entón adopta un castelán. Cousa especialmente rechamante, se tendes en conta que é certo que a xerarquía eclesiástica galega era toda de fora, pero tamén é certo que o arcebispo de Santiago, que era o cabeceiro de todos eles, era Fernando Quiroga Palacios. E que Fernando Quiroga Palacios foi o primeiro presidente
da Conferencia Episcopal Española, que se constituíu nesas datas. Entón é moi interesante porque as restriccións tremendas que había para o debate público no ámbito civil, en xeral, non existían tanto na Igrexa, porque a Igrexa tiña a bula do réxime. Por exemplo, as publicacións eclesiásticas non tiñan que pasar pola censura civil, tiñan que pasar pola censura eclesiástica, claro. Entón, eso provoca que haxa un debate moito máis aberto sobre o tema, curiosamente, sobre o tema da lingua. Na Igrexa hai un debate moitísimo máis vivo que do resto non se pode falar. Unha lingua na escola, unha lingua tal, eso prácticamente non se pode falar. E claro, é moi interesante ver a actitude terrible que tomou a Igrexa en Galicia con respecto ao idioma, absolutamente disparatada. Bueno, é dicir, se ledes o que hai unha enquisa que publica o Faro de Vigo no ano 64, fan unha enquisa no clero rural, as barbaridades que din aquela xente é como para pôr a que teña pelo que o xa non se lle pôr poñeros de punta. Horror. O sea, é un capítulo moi interesante porque eu creo que aí está moito dos problemas que tivemos para mellorar a situación do galego máis tarde. Tal vez hai un paralelismo entre o que diz da Igrexa e a ausencia dunha burguesía tamén, bueno, que fora Non, pero a Igrexa, a fin de contas, tiña moitísimo arraigo na Galicia rural e a maior parte do clero baixo, non na xerarquía, a xerarquía era moita de fora, pero o clero casi todo era galego falante, ademais. Non tiña formación de ler e escribir en galego, pero era galego falante. Entón, canto máis fácil non teria sido avanzar co galego a partir do ano 75, se a Igrexa tivese dado uns mínimos pasos que lle era moi fácil dar nos anos 65 e 70. De todas maneiras, cando apareceron os equipos de normalización lingüística, debeu ser en esa época, algo hai moito traducido, debeu ser cando saliron as subvencións para a normalización lingüística, porque nós, por exemplo, na nosa parroquia pedimos se non habería libros en galego. E apareceron. Pero estás falando dos anos 60? Ahora, actualmente. Sí. No, é que a ver, estou falando dos anos 80, 70, 80. Pero, a ver, daquela nos anos... E libros feitos hai, o que pasa que os teñen en San Cristías en Almacén, na normativa primeira que houve, porque non están na normativa. Sí, do ano 68. Están sin estrenar. Vamos agora a botas contas, e dis que parece que debeu ser feito pois cando saliron... Eso ha de ser do ano 68. Con subvencións, cando había subvencións... Non había subvencións, é o que penso eu, non. Pero non sei exactamente do que falas. No ano 65 en diante, a grande excusa que poñía Quiroga, e que poñían, bueno, os prebostes da Igrexa, sobre todo, de Santiago, porque era arquidiócese, é dicir, que mandaba, eran eles, era aquel precedo, famoso precedo, é que Roma non nos deixa facelo en galego porque non temos os textos en galego, cousa que era verdade. Era verdade, pero por que non tiñamos textos en galego? O que pasa que hai un pequeno movimento de cregos, o que pasa que curiosamente na cidade da Coruña, capitaneados por Espiña, sí, que inicia algo pero que ten todo en contra. Claro, e iso que debe estar agachado na San Cristías e nos Almacéns, e está. Aí está, porque mira, Espiña quixo, que foi un dos que empezou ca misa regular en galego na Coruña, pediu permiso para emitila pola radio. E sabes quen lle denegou? Non, unha autoridade civil. Un señor que se chamaba Manuel Fraga Iribar, que foi o mesmo que lle puxo unha multa de 75.000 pesetas ao diario La Voz de Galicia, no ano 67, por darlle o premio Fernández La Torre, que ainda existe hoxe, a Alfonso da Pared Gándara, por un artigo que se publicaba na revista Signo, na revista católica, por que a xerarquía eclesiástica galega non admite o idioma galego. A Voz de Galicia deronlle o premio a ese artigo e que é impuro
só que hoxe é máis puro, unha multa de 75.000 pesetas que era bastante máis que a cotación do precio. Para conseguir salir o precio bastante caro. E sabes que lle puxo esa multa? Fraga. Eu que me refería antes, cando falaba da Igrexa, Enrique, era que tal vez tamén hai un paralelismo aquí, non? Entre, non quero ir tan atrás, pero entre o franquismo e os séculos escuros, non? Quero dicir, cando no País Vasco, por exemplo, aparece a literatura vasca, son libros religiosos, en euskera. E o que falábamos antes ao principio da nosa, bueno, charla, cando Carlos Peneda publica un extracto dese artigo, el remarca que foron queimados e censurados libros religiosos en lingua ucraína no século XVII, non? Estamos no mesmo período. En Galicia iso non existiu. Por non irnos moito de tema, tens que ter en conta que, por respecto ao euskera, que o euskera ten moito que ver co protestantismo. Porque euskera, a parte do norte do Pirineo, que era o reino de Navarra, a raíña era protestante. Entón aí había un lío entre eles porque os protestantes traducían a Biblia, traducían os textos ás linguas vulgares. Entón, a Igrexa Católica non, porque creía que todo o crego, que era o que sabía latín, era o que tiña que mediar, os fiéis non podían ler a Biblia. Os protestantes decían, a Biblia cada un ten que entender a súa maneira, entón hai que dar a ler na lingua de cada quen. A Igrexa Católica dice, non, a Biblia hai que entendela conforme di a Santa Madre Igrexa, entón en latín. Pero nas zonas de fronteira, onde os protestantes traducían textos, a Igrexa Católica non lle quedaba máis remedio non traducir, porque se non lle ganaban a parroquia. Entón, iso é outra... Bueno, estamos dando unha misa tamén aquí como hora aquí. Estamos moi longe. Se queredes alguna pregunta vos, antes de acabar, pois... É que nós non conseguimos eses libros, precisamente, témolos. Eses que decían... Pero esos deixan de ser, non? Eu penso que se dá a Biblia... O de ser por 68. Despois do Vaticano II, debeu ser. Algún atrevido que os... É que había un núcleo galeguista que era o de Xaime Isla, que é a SEPTA, a editorial SEPTA, que como había, como vos decía antes, había esta disculpa, non podemos autorizalo porque non hai textos traducidos e autorizados, estes grupo de católicos galeguistas dedicaron a traducir textos para que non houvese disculpa. Que además é un satélite de Galaxia de alguma forma, non? Sí, era máis un grupo. Cando se funda Galaxia, funda o 25 de... Pero como non se autorizaron, eses libros quedaron no almacén, porque non se vendían, porque non estaban autorizados. Entón era... A disculpa non nos hai. Ahora que os hai, aí non nos autorizamos. E ao final... Eu quería comentar unha cousa, cando foi o final do franquismo era un orgullo falar na facultade galego, casi todo o mundo falaba galego. O sea, é como, ou iso sería outro libro, que fixemos, porque eu creo que tamén sería, porque empezamos a estudiar, ou se empezou a estudiar, empezaron a estudiar naquela época, fillos galegofalantes de obreiros, entón socialmente para nós, bueno, para a xente que estudiou naquele momento era un orgullo e falábase muitísimo en galego. A final do franquismo, bueno, nesa época, entre final do franquismo e nese momento. Falouse muitísimo galego nas facultades aquí en Galicia. E era un orgullo grandísimo. E como fomos, que sería para outro libro, desde esa época, como se foi baixando no uso do galego hasta ahora. Bueno, nas facultades non tanto, nas facultades continúase falando bastante o galego. Pero, claro, ese momento que diste foi un momento moi de explosión, pola razón que ti mesma xa dixetes, que nos anos 60 e sobre todo nos 70 a universidade ábrese e empeza a ir xente de outras procedencias non estritamente de clase media alta urbana. Entonces aí sí que entra xente galegofalante e iso coincide con todo ese cambio de ambiente, todo ese movimento, e hai unha explosión moi grande de galego, non? Ali. Agora non hai tanto, pero non, nas facultades de letras sí se fala galego moito, e moitos rapaces. Eu estou dando clases estes anos en comunicación, na facultade de comunicación audiovisual, e contan moitos rapaces que un exercicio que conten a súa vida e tal, que bastantes deles empezan a falar galego cando chegan a Santiago. Ou outros contan que falaban galego na escola, que o perderon no instituto e que o recuperaron ao ir á universidade. A universidade en Santiago, non sei na Coruña, conserva ainda bastante ese ambiente, vamos, lo galego.
Pero, bueno, sí que, seguindo un pouco que di Carmela, sí que é un paradoxo importante que xusto no momento en donde, bueno, pues se normaliza a aprendizaxe no galego e o uso en ámbitos públicos do galego, pues agora esteamos perdendo galego falantes e estamos nunha situación moi complexa, non? É dicir, parece que a democracia neste sentido en Galicia é casi unha oportunidade, non vou dicir perdida, tampouco quero ser pesimista completamente, non? Pero sobre todo se comparamos co que comentabas antes, non? Con Cataluña e Euskadi, donde non sei se había, tipo seches agora a diferencia da Igrexa, que ao mellor é un factor importante, pero a pregunta, bueno, por que pasou isto? É a pregunta xeral, por que está pasando, non? Pero en algún momento se sostuvo e se sostén, enlaza co que decía Ramón tamén, da burguesía, non? Decía Beiras o raquitismo burgués, non? De Galicia en xeral. Eu creo que nos ámbitos sociais, nos comportamentos sociais e tamén lingüísticos ten moito que ver o reflexo, digamos que, das clases altas, das élites, da burguesía neste caso, no seu momento. Agora non sei quen é a élite, pues non sei se chamo burguesía ou chamémoslle non sei quen son, non? Pero bueno, a burguesía, as élites. Fallou isto aquí, quero dicir, ao final a sociedade tende a comportarse efectivamente como imitar a determinadas élites, non? En Euskadi e en Cataluña, bueno, pues existiron, ou unha parte desas élites apropiáronse do seu idioma, non? Aquí en Galicia non sei se chegou, salvo determinadas élites universitarias no ámbito máis científico, pero non sei se maioritarias, pero despois no ámbito, por exemplo, noutros ámbitos, como ben sabemos, empresariais ou outros ámbitos, non foi así. Eu non sei se eso, tampouco non sei por que foi, quero dicir, se esa tamén é unha explicación, non? É dicir, ao final, esas élites, esa burguesía que en Galicia nunca tivo, digamos, conciencia de país, mellor dito, se eso explica parte do que está pasando agora, porque ao final nos estamos vivindo un proceso que hasta certo punto vai en dirección contraria ao que está pasando en Cataluña e en Euskadi, cando partíamos dunha situación, digo, en usos, dunha situación moito máis favorable, porque aínda hoxe en Galicia falase máis galego en termos porcentuais que en Euskadi e en Cataluña. Sin embargo, as tendencias son opostas. Non digo que en Euskadi e Cataluña seja maravilloso, pero de logo en Galicia claramente o é así. A escola, bueno, non é precisamente un ámbito de galicización, ni moito menos, sobre todo nos ámbitos urbanos, é así. O sea, nos ámbitos urbanos, os profesores, pásame, se te veñen falando galego e salen falando castelano. É así. Pero, bueno, eu volvo á miña tema anterior, non? Que é a cuestión das élites e de como non existen ou non se apropiaron, non teñen unha conciencia de país e, por tanto, o conxunto da sociedade tampouco ve necesidade para medrar, para medrar, para subir de estrato social, de usar o galego. Todo o contrario, seguimos medrando usando o castelano. Sí, a ver, eso xa empata co libro anterior meu, Historia Social, porque hai que remontarse bastante, bueno, polo menos hai que remontarse ao século XIX para ver que pasou aí, sobre todo ca burguesía, que ten moito que ver a procedencia foránea de unha parte da burguesía en orixe, ou polo menos dos sectores, digamos, nucleares, e iso creo que é unha das cousas, non a única. Home, logo da Igrexa non é só importante, que dixen antes, non é só importante en sí, que o é, non? Porque significaría, imaginadevos que nos anos 60, pois a Igrexa normalizase a lingua, ao menos na parte de Galicia que se fala galego maioritariamente. Teria sido moi importante. Pero tamén polo significado que teria de arroupamento social do idioma. O galego é un idioma socialmente moi pouco arroupado socialmente. Moi pouco arroupado socialmente. Ten que ver tamén o que me preguntaba antes Ramón, non? Se quero facer o... Sí que vou facer, estou pensando xa facer o despois. Se consigo para o ano 25, que serán 50 anos, pois terei un libro sobre eses 50 anos. Pero aí tes... Aí
hai moitas cuestións. Unha, hai que ter cuidado co espellismo catalán e vasco, porque é certo que os gobernos e as sociedades catalá e vasca están apostando polos seus idiomas con moita máis decisión e con moita máis coherencia, non? Que o galego, pero os datos de uso non son bons, non somos ali tampouco, non tengades, son bastante cativos. O sea, realmente levantar a situación das nosas linguas nun contexto como o español e nun contexto da globalización é unha tarefa moi difícil. E o Estado non o pon fácil, non o pon nada fácil. Pero, en fin, hai moitos factores externos e internos que teñen que ver con esa cuestión. O que sí é importante deste libro, non me vou enrollar máis, é que é unha das cousas que quería entender, porque esa reflexión que acabades de facer vos, fixen moitas veces, claro, non son os de lingüística, realmente ata que punto o franquismo estaba presente en canto legado, non? Na nosa sociedade actual. Por varias cousas, pero como non me quero estender, vou falar solamente de unha. Realmente, as xeracións que naceron nos anos 60 e 70, é dicir, a miña, por exemplo, bueno, son do 59, un poquinho máis para adiante, a miña incluída, pero un poquinho máis para adiante tamén, xa non eran maioritariamente galego-falantes. Isto hai que saberlo así. O franquismo, vamos a ver, se tives a historia do galego no século XX, hai unha primeira terzo do século onde, sobre todo, a emigración americana o que facilita e o que provoca é a bilingualización dunha parte importante da sociedade. A emigración é unha emigración anduriña, boa parte que retorna, e evidentemente que está emigrado 20, 30, 40 anos en Argentina, en Uruguai e tal, volve sabendo falar castelán. Polo que, ata onde sabemos, o que volve, ou a que volve, fala galego aquí, pero sabendo castelán. E hai un período, por tanto, de bilingualización das prácticas, pero o efecto terrorífico do franquismo, porque iso foi un golpe de moita duración, é dicir, foi un golpe que tivo unhas consecuencias moi longas, foi a ruptura da transmisión lingüística interxeracional. Cando pais e nais galegofalantes non falan galego cos fillos ou fillas, e falan o castelán. E esa ruptura da transmisión interxeracional prodúcese fundamentalmente durante o franquismo. Entón, o que estamos vendo despois, é dicir, a miña xeración, e a xente que ve un pouco detrás miña, que somos os pais e nais dos actuais. Pero a miña xeración xa non é galegofalante na maioría. Están os datos, xa non é galegofalante na maioría porque é a miña xeración a que padece a ruptura da transmisión interxeracional. Eso prodúcese durante o franquismo e prodúcese nas condicións do franquismo. O que ven despois é o arrastre disto. É verdade que podería terse revertido, podería terse feito outras políticas, o galego partía dunha situación en cifras moito mellor que o vasco e o catalán, en porcentaxe de falantes, etc. Non estou, digamos, minimizando os erros e as debilidades da política lingüística en Galicia en toda esta época, sino que estou intentando colocarlo en perspectiva histórica. E digoche que nós nunca nos decatamos disto, que o dato é esos datos contantes e sonantes son eses. É dicir, que xa esa xeración, en boa medida, xa non recibiu o galego. E se en casa o tiña, teño aquí 37 anos, se en casa o tiña, baixaba do autobús, e vía falando castelán, e xuntábase ao vir comigo e falaba galego, pero despois a súa vida normal era cos compañeros, era cos amigos, e era castelán. O sea, aí foi a ruptura esa lingüística. Eso está claro. A ver, esos son datos, son os datos que hai unha pregunta máis ali atrás tamén. Xosé Carlos. Sí, boa noite. Bueno, empezando a dar parabéns polo libro, que se tivo unha ocasión de conocer as parabéns anteriormente, e gracias por ir aquí a presentar. Sobre o que se comentou agora, enlazando un pouco co que dicías ti, de que, bueno, que
resistencia galega tivo un certo éxito, que se notabas que antes, seguramente sí, pero vendo tamén escoitando o que comentamos agora, realmente o que tivo éxito non foi realmente a represión franquista, vendo como estaba a situación. Claro, a ver, volvo a decir o que dixen e agora enténdese ao mellor porque eu dixen así. Tivo éxito nos seus obxectivos. Os obxectivos que tiñan era transmitir aquilo. O problema é que, claro, como ian esta xente, chamemos a resistencia, como ian pretender deter o proceso social enorme que estaba favorecendo o franquismo e que abocaba a ruptura da transmisión interxeracional. Eso era imposible que o conseguiran. Non tiñan recursos, nin teñan medios para facer nada, nin remotamente. Entón, eles o que ven, pois tampouco seguramente o analizarían nestes termos, que acabo de facer eu, que son moi técnicos de sociolingüística, e que me levou bastante tempo chegar a esta conclusión, ademais, estudar moitos datos. Eles eran un grupo de xente moi reducida, moi vixiada polo franquismo, moi perseguida, con moi poucos recursos, con moi pouco arropamento social. Moi pouco. A Editorial Galaxia chegou a ter, nestes anos, 500 suscriptores, que eran máis ou menos as 500 persoas que había en Galicia dispostas, bueno, que tiveran cartos, non todo o mundo tiña, para cobrar. Os suscriptores de Galaxia recibían todos os libros que publicaba Galaxia. E pagaban todo. Pero claro, eran todos que eran 5, 6, 7, 8, 20, 25 anos, máis. Entón, que se ian propor? Pois se ian propor que eles intentaran, mira, que non nos rouben a voz pública do galego. Imos deixar aí para que as novas xeracións saiban de onde vimos, saiban que temos unha tradición cultural propia, e que temos unha lingua de cultura, e que sigan desenvolvéndose este proceso. Eles non podían pensar nin en soños que poderían confrontar os outros procesos sociolóxicos. Entón, o franquismo, eso sí, todo de acordo contigo, o franquismo dalle un golpe de morte ao galego, unha ferida grave, diríamos, o galego, pero que non había maneira humana de parar. Poderíase ter, efectivamente, despois do franquismo, posto en marcha políticas máis eficaces, non? Tamén que necesitarían tamén máis agrupamento social, porque claro, é que temos que sempre ter moi presente isto, se non queremos vivir no mundo da inopia. As políticas lingüísticas funcionan se hai un agrupamento social, se non, É algo que se queda no aire. Outra pregunta aí, perdón, quería preguntar. No, eu só era referente ao comentario que facíades antes dos anos 67, 68, que neses anos eu tamén estuve na emigración, iniciaba eso, e para mí era chocante daquela ver que fora daqui, de España, dan por aí, na emigración, se falabas todo o mundo falaba galego, os teus amigos, conocidos, compañeiros, pero cando retornábamos, falamos castellano. Sí, sí. Onde estivo migrado? Eu, pois toquei casi os 5 continentes, pero eu en barco, eu navegaba en barco. Un mecánico de barcos, pero andaba en barco, pero tocaba moitos puertos. Holanda, Alemania, Bélgica, había bastante disto que acabo de decir agora. Referíame que... Bueno, é o que acabo de decir agora. Referíame a isto de que cada puerto que ibas, porque galegos hai en todos os sitios. Eu encontrei en moitos sitios, bueno, pero referíame que falaban che galego, eu tamén, pero por resulta que moito, aos cuantos que topabas por aquí, falaban che castellano. Era chocante. Sobre todo que na transmisión fillos ese era o idioma. Aí está Manuel, que decía. Falo deses anos, Será interesante. Que en Galicia percibese que o estatus síguese conseguindo falando castelán. Non dá Pero outra como maneira. non se ia percibir eso na dictadura? A ver, se ti estabas... No, por suposto. Escoita, pero
o que podemos chamar as clases sociais aspiracionais. A xente que aspiraba a que seus fillos e fillas fosen socialmente un pouco máis alá do que estaban eles, o cual pasaba por ter uns bons resultados escolares, e por o mellor, pois non ir á universidade, pero no bachillerato, non sei quanto, eso pasaba por o castelán. Entón ti podías decidir pois manter o galego na casa, e bueno, xa se buscaría a vida na escola, o rapaz, ou podías dizer, mira, eu xa sei falar castellano, e agora a este voulle falar castellano para que vai á escola en condicións. E realmente daba ventaxa. Porque podo falar eu da escola en Muros. Eu da escola en Muros, eu non tive ningún problema co castelán na escola, pero eu vin, vaya se vin castigos, e se vin por non saber falar galego, ou castellano na escola. Vaya se os vin, e os vos, ademais. Porque a maior parte dos rapaces que eu tiña, os que eu estudiaba na escola pública en Muros, non sabían falar castelán. Non sabían. Estábamos na primeira fila, logo, eu estaba con Florentino Pérez en Madrid. Pero, quer dizer, ese é o mecanismo, quer dizer, pero a cuestión é como romper e rachar ese mecanismo. Pero ese é o que quero dicir, o mecanismo é ese. É dicir, o ascenso social hoxe en día, aínda hoxe, posiblemente, hoxe non é como a daquela. Hoxe, simplemente o galego non importa. Pero daquela estorbaba. Explícame. Pero si en Cataluña cal é a clave? Que para teres un bo posto de traballo tens que saber catalán. Aí está. Entón, puñetas, sabes? E se tienes un inmigrante que falas castelán, queres que a teu fillo ou a tua filla lle dean as clases en catalán para que saiba falar catalán e poda ter... Bueno, é eso. No tema que digo fijo, imos ter un presidente que vai a manifestación de Galicia bilingüe, non? Bueno, mirad, eu penso que podemos pechar así. Se queredes ser unha Cataluña, mañán é San Jordi, comprad un nivel. Para empezar estaría ben, non? Por lo menos que apoyemos a cultura. Tenderos aquí que eu, Enrique estará encantado de asinarlo. Quería facer unha pregunta. O lembrado, Xosé Grelo tamén recibiu represión policial o galego no franquismo, non? Sí, que se presentou o Ramón antes. Foi profesor, non? É grego? Estaba por aí Pedro antes, que Pedro sempre, eu sempre dixo aos rapaces de Muros que Pedro me dicía que o primeiro mestre que oíra falar galego era grego. Sí, sí. Moi ben, pois moitas grazas. Grazas a... Os vos homes desta terra queren todos ter traballo, mentras os capitalistas gozan tendonos parados. Rebola, bola, vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Rebola, bola, vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Moitos falan o galego con finura porque é moda, mais pra falalo con xeito hai que mamalo na escola. Rebola, bola, vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Rebola, bola, vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Tranno la carne de fora, negocio dunhos larpeiros, e o que teñamos becerros, e os el terreno palleiro. Bola, bola, vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Rebola, bola, vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Os diputados galegos sonche moi ben educados, falan moi ben nesta terra e en Madrid están calados. Rebola, bola, vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Rebola, bola, vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu.
Galegos oportunistas, xa se veu o que buscaban, presumir de autonomistas desde a capital de España. Bola, bola, vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Bola, bola, vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Pediron votos galegos e non lles tivemos perda, e agora dannos las gracias un estatuto da merda. Bola, bola, vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Bola, bola, Vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. xa temos unha autopista, xa corremos como un raio, e as outras carreteiriñas tocadiñas do carallo. Bola, bola, vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Bola, bola, Vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Rebola o pai, rebola a nai, rebola a filla, e eu como son da familia tamén quero rebolar. Bola, bola, vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. Bola, bola, Vos que dis que deu, vos que dis que deu na bola, vos que na bola non deu. rebola, bola, Vos que dis que